Ministerio do Interior, dígame. No, no, no. No, non se desclasificaron ningúns expedientes sobre extraterrestres. No, eso é en Norteamérica. É que aquí non somos tan peliculeros, no. Desclasificáronse os do 23F. Sí, e dá gracias. Unha cousa, Iker, mira, deixa de dicir no teu programa que os extraterrestres construíron as pirámides. Sí, no, porque cos obreros que hai hoxe en día me extraña que penses iso porque simplemente as pirámides fixo a xente que sabía traballar, punto, vale? Vale, venga, chao. Arrea. Díxeno 1000 veces, non nos traiades a bebida aquí ao Ministerio, porque a idea é salirnos para o bar e perder unha hora de chollo. Ah, non que veño ao bar a ustedes. Hombre, claro, é que de verdad. Mira unha cousiña, é aquí no Ministerio aquí onde se desclasificaron os papeles do 23F? Sí. É aquí? Sí. Moi ben, estou no sitio correcto. O sea que agora vais a saber todo, non? Sí. Vais a saber todo, sí ou no? Sí. É aquí ou non é aquí? Sí. Vale. É aquí? Que querías saber? Contolle. Aquel día do 23F estaba eu no bar do Congreso deixando ali un reparto de material no bar e nada máis que lle iba a dar o albarán ao do bar, todos al suelo. Xa. É que así empezou o golpe de Estado, efectivamente. Correcto. E? E? Usted, como testemunha presencial daquel momento histórico, estáme dicindo que quere lembrar os detalles do día que se salvou a democracia, ao mellor. A mí a democracia me chupa un huevo. Eu que quero é que se me pague o pedido que fixen aquel día. Perdón? Eu deixei ali as bebidas, empezaron os tiros, se callen, coño, bom, bom. E eu co albarán, quedou unha copia do albarán ali. Ajá. No? E que quere que lle faga eu? Como se desclasificaron os papeles, estará o albarán tamén ali, tamén, digo eu. Pero Eu como a este, a ver. en blanco. Joder. Se desclasificaron. Sí, sí. Descalcificaron. Desclasificaron. Descalcificas a lavadora, os papeles de... Se descalcificaron. A ver, señor, está unha tolería, de Se verdad. descalcificaron os papeles de 23F. Ha de haber un albarán como a este, pero en blanco. A ver, Vale. señor, como se chama? Que xo sei que pasaron moitos anos. 45 anos Claro. pasaron, a que ven ahora cun albarán? E daquel eran pesetas, pero paso eu a euros. Non se preocupe, que eu paso eu a euros. Ten que haber unha persona no Ministerio que sepa calcular máis ou menos canto serían daquela da época 180 pesetas, que serán agora 180.000. Ao ritmo que vamos. Así que, se me perdona, búsqueme aí nos papeles, fago. Pero a ver, que poñía no albarán exactamente? O que trouxen daquela. E que era? 3 caixas de Schweppes. Sí. Es Schweppes. 3 caixas de Schweppes. Sí. Dúas caixas de Ginebra Gin Lirios. E 23 Fantas. Que raro, 23 Fantas. Como que raro. Home. Aló, porque se chama 23F. Porque se chama 23F. Pois chamase 23F porque foi o 23 de febreiro. Eso foi casualidade. Chámase vale. 23F por 23 Fantas. Non se vai chamar 23 Lirios. Vale, de Gin Lirios. Pois a ver ou por 23 Schweppes. Por donde empezo ahora? Empece porque... por onde queira, pero mírame aí. Que Calquera sabe Dios, carpeta. Sabe Dios onde vai. Por ejemplo, esta de aquí. Non toque nada. Mira. ¡Oh! ¡Oh! O da mermelada de Ricky Martin. Eso está sin desclasificar. Deixeo aí, por favor. Poucos folios me parecen. Non ande
remexer. E este? Bueno, de verdad. España-Malta, árbitro comprado. Bueno, vamos a ver. Pouse eso aí. Aquí hai máis cousas que o do 23F. Pouse eso aí. Que o deixes aí. Porque isto é secreto ou que? É secreto, claro. Debe ser moi É secreto porque confidencial. xo pon todo por fora. España-Malta, árbitro comprado. Onde está o secreto? Pois que máis Albarán, faga o favor. Ah, pois mire. Tuvo suerte. Marlasca non anda por aí. Non está. Sí, está, pero non vai a atender a usted. No, digo, si estaba. Si estaba. Digo, si estaba. Si estaba Marlasca, ao mellor ele xa vai directo ao sitio. Igual xa vai ele onde... Ostra, pois estuvo vostede de suerte, O Albarán. 4 caixas de tónica, Sueves, sueves. 6 botellas de ginebra, Gin lirios, gin lirios. 23 fantas. É o mesmo Albarán, coincide. Bien! É que tiña que aparecer, porque se estaban clasificados é que estaban clasificados. Ahora están descalcificados. Pero van acompañado deste cassette da Guardia Civil. Unha TDK de 90, de cromo ou de ferro? Non sei. Escoitámolo. Bueno, Ou non meter aquí. iso é do Congreso. Espere, polo menos quite a cinta da caixa pa escoitar. Para, que vai por Bluetooth. Vai por Bluetooth. Vai por Espere, Bluetooth. espere. Usted dialla play que eu dou aquí. Venga, Dale. va. Ponnos outra ronda de trospitos. Paga Milán de vos. Paga Milán del Bosch. Paga Milán de vos. Pagou, ao final pagou Milán del Bosch. Pagou, pero non as rondas. No. Sinto moito, pero non lle podemos abonar este importe de entrega. Moitas gracias. Que non podemos abonarlle, sinto moito. Por qué? Home, porque, a ver, esa noite é verdad que os guardias civis enchéronse no bar a beber, pero tampouco do bar non cobrou nin chica, Ostras, o sea, a Guardia Civil bebeu no bar do Congreso e non pagaron. Non. Ostras. E a quen lle cobro eu, entonces, o do bar? Eso é cousa da Guardia Civil. Si pode usted ir ali un momentiño á Guardia Civil. É aquí cerca. É aquí cerca. É no edificio ao lado. Pois acerca un momento que esta Sí. É naquel de aí. É a timbre aí. Ese edificio de aí. Ese edificio Está ao lado do Ministerio xa. está ao lado do Ministerio. Maravilla. O segundo. Oh, que bon solar hai aquí, pa facer aínda outro, Hola. Hola, ¿qué tal? Que tal? ¿Qué tal? Aí. ¿En qué puedo ayudarlo? Contolle, bueno, é moi largo de contar, pero eu, o día do 23F, do golpe de Estado, eu deixei un pedido ali no bar e agora teño o Albarán. Bueno, que beberon todo no bar e non pagaron os seus compañeros. ¿Compañeiros? Sí. Eu son do 94, quero dicir, compañeiros. Bueno, sí, non é a mesma... Que coñece a historia e tal, pero compañeiros. Eu tampouco conquistei América cando vou por Perú, mírame mal. Porque eso non... No. E entonces son, xa pon aquí a cantidad. Se non ten os cartos, vaimo descontando según as multas que vai tendo eu. Se xa mira usted como lle veña mellor. Déixame ver o Este máis hai o sí, blanco. déixame o blanco que é O blanco sí, este, sí. Espera que o deixei no... É aquí ao lado, o Ministerio. Ah, No, pero sí. menos mal que están Cerca. puerta con puerta. Este. Sí. Sí, aí está.
Sí. Aí pon que beberon ustedes. Sí. Disco día do 23F. Bueno, os seus compañeiros. Veña, bota outra, toma outra. Pan de vas ir un martes. Pa. Sí, pero eu isto non o veña podo... gin tonis. Pero isto non o podemos financiar. Ah, non. Non. Aló. 4 caixas de tónica, 6 botellas de ginebra. Gin lirios. Sí. 23 fantas. 23 fantas. No, isto non... Está sin pagar todo aí. Isto non se pode pagar. É que non bebían isto na Garda Civil, quero dicir. Como? Que non bebían isto na Garda Civil. Ah, non? No. E usted como sabe se di usted que usted é de 90, nació no 94? Eso sabes. Como sabe o que beba? No, nos estatutos pon que na Garda Civil daquela época beben chinchón e anís el mono con bigote. O sea, con bigote, eles, o mono no. O mono afeitado. Así que sintindo moito non lle podo pagar. E entón quen bebeu os gin lirios con os beps? Serían os do exército, claro. Ah, porque estaba o exército tamén. O exército de terra, claro. Ah, de terra. Serían de terra, pero parece que iban polo aire, non? Ya. Bueno. Sí, pero que ten que saber... O sea, que di que non foi a Guardia Civil quen bebeu, foi o exército. Exacto, a Brigada Brunete. A Brigada Brunete. Que tamén está no edificio do lado, Apoia por Dios. Sí. Están aí ao lado. Aí ao lado, Vaya xusto. por Dios. Todos al suelo.